Porto do Son traballa en 4 proxectos esenciais. Un dos máis destacados é a creación de chan industrial, necesidade na que afondaron o alcalde e a conselleira de Industria. A legislatura avanza e estáse a piques de chegar á metade do camiño. Os gobernos locais están a facer balance do traballo desenvolvido ata agora, sinalando tamén proxectos nos que aínda se está a traballar. O alcalde de Porto do Son, Luís Oujo, precisa que no municipio sonense teñen sobre a mesa 4 iniciativas moi importantes. A fachada marítima de Portosín, que xa estamos traballando nela. Outra é o novo centro de saúde de Porto do Son. O seguinte xa que tamén estamos traballando e a ver se avanzamos quería a ver se nesta legislatura é unha realidade, que é a residencia de ancianos, e levarlle agua, abastecimento público, servicio de agua ás 4 parroquias do sur, que é San Pedro, Xuño, Camaño e Queiruga. É un proxecto no que están a dar pasos en firme o parque empresarial. Porque, bueno, vimos xa desde que empecé a gobernar falando do parque empresarial, pero por un motivos ou por outros foi complicando. Ven unha crise económica moi fuerte e non tiñamos inversores que querían ir ao parque empresarial e non ten sentido facer un parque empresarial sin xente que quera instalarse no parque empresarial e despois ven o tema da pandemia. Eu espero que esta legislatura teñamos o parque empresarial de Porto do Son sexa unha realidade, porque ademais temos demanda. É un parque empresarial de 300.000 metros cuadrados e a primeira fase vamos a desarrollar sobre 80-90.000 metros cuadrados, que é a demanda que temos. Proxecto no que contan coa colaboración da Fundación Ría, da Fundación Marta Ortega e do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Vamos a facer un parque singular, porque o principal deste é poñerlle o terreno a un precio que o empresario que quere instalarse ali, pois que sea un precio que podas asumir, non? E, bueno, eu creo que tamén en pouco tempo vamos a ter avances e o vamos a presentar e creo que vai ser algo, sin facer moitos movimentos de terra, sin facer, aproveitando os viales que hai da parcelaria de Nebra, o do abastecimento de energía eléctrica tamén o temos cerca e creo que podemos poñer o precio a uns precios asequibles para o empresariado de Porto do Son, porque hai que comprar o terreno e despois facer as naves, non? A iniciativa segue a dar pasos en firme, xa que onte Oujo mantivo unha reunión de traballo coa conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, na que abordaron as necesidades que hai de chan empresarial en Porto do Son. Lorenzana aproveitou para trasladarlle o compromiso da Xunta cos concellos e co tecido empresarial e explicou as novas figuras de creación de solo que o goberno galego puxo en marcha este ano.